As noites que pasei na redacción do Nordés amargaronlle a vida a miña querida Amelia. Ao final, recoñeceuno. Pero para min representaron a parte máis feliz da miña memoria. Naquelas noites, ninguén o dicía, pero todos sentíamos a ilusión de que o mundo podería cambiar ao día seguinte. E que nunha pequena parte dependía de nós. O espírito dos xornalistas non está feito de tinta e papel. Está feito de ilusión. Por iso, o que foi xornalista un día, nunca na súa vida vai poder deixar de selo.